Pois o SAF, o Servizo de Axuda ao Fogar, é un servizo que prestamos desde o Concello, un servizo moi importante e moi delicado polas persoas a que vai dedicado, que é ou a quen se lle presta, que é xente maior e xente dependente. Pola tipoloxía do noso Concello, que é disperso e ten a poboación bastante avellentada, pois é difícil de xestionar, pero faise moi difícil ou casi imposible o leválo adiante ou poder leválo con calidade debido á financiación insuficiente que percibimos ahora mismo da Xunta. Por iso é que nos urxe que desde a Xunta actualicen os importes que paga aos concellos por dar este servizo, porque o Concello sí que queremos seguir dando o servizo de axuda ao fogar, pero é inviable tal cual está ahora, entonces terían que actualizar a realidade que temos ahora mismo o financiamento dese servizo.